As condicións meteorolóxicas en Galicia están a provocar numerosas incidencias en distintos puntos de Barbanza, como en Boiro, onde o vento provocou a caída dun tellado en Praia Xardín. Durante os últimos días, os bombeiros, Protección Civil e servizos municipais tiveron que intervir en múltiples incidencias relacionadas coas condicións temporais adversas, principalmente provocadas polo vento e a choiva. Aquí tanto os bombeiros de Boiro como os de Ribé tivemos varias incidencias estos días. Todos os servizos de emerxencia, sobre todo desde onte, pois temos con moito traballo. Entre as actuacións realizadas destacan a retirada de farolas e árbores caídas en distintos puntos do concello e da comarca. Nós tivemos, pois mira, basicamente tivemos retirada de farolas, tivemos tamén a retirada de árbores tanto na zona de Couso, os compañeros de Ribeira, como en Abanqueiro onte a última hora da noite. Un dos incidentes máis aparatosos foi a caída dun tellado na zona de Praia Xardín, provocada polas fortes rachas de vento. Temos tamén unha caída dun tellado que polo vento que voou na zona de Praia Xardín, en a que estivo tamén traballando os servicios de emerxencia de Protección Civil de Boiro e o servicio municipal. A pesar da intensidade do temporal, non se rexistraron accidentes de tráfico graves. Afortunadamente non tivemos que lamentar accidentes de tráfico, polo menos a nos non nos chamaron e non tivemos ese tipo de incidentes. Tamén se recibiron numerosas chamadas por pequenos anegamentos de estradas, sobre todo en puntos concretos da comarca. Temos moitas chamadas por pequenos anegamentos de estradas e tal, que xa se fixo carreteras cargo deles. Segundo explican desde o Corpo de Bombeiros, trátase dun temporal forte pero habitual nesta zona de Galicia. Con todo, aseguran que esperaban incidencias peores ás sucedidas. O máis se notou foi o vento. É unha zona habitual na que o vento pega moi forte e non foi, neste caso foi moi similar. Sumouse a auga, a cantidade de auga, sobre todo en determinados momentos, en determinados puntos que na zona de Riaxos e que hubo así un pequeno anegamento, pero polo demais, xa che digo, dentro do que se esperaba, pois creo que foi bastante pouco. Un episodio de vento e choiva que, aínda que se prolongou máis do habitual, entrou dentro do previsto para a zona, deixando moito traballo para os servizos de emerxencia, pero sen danos persoais de consideración.